Y es que los 250 expedientes, mellores expedientes universitarios do exterior, pueden acceder a las bolsas que convoca a Xunta para recuperar o talento que emigrou. E a sexta edición dunhas bolsas de excelencia da Xuventude Exterior que se vai abrir en breve a convocatoria. Nos estamos co secretario xeral de Emigracións, Antonio Rodríguez Miranda. Moi bo día. Que tal? Moi bo día. E tamén temos no estudo un dos estudantes que xa retornaron grazas a estas axudas. Miguel Souto, benvido. Bos días. Antonio, cando se van poder solicitar xa as bolsas? Pois dentro de moi pouquiño, nos primeiros días do mes de febreiro, será publicada a convocatoria no Diario Oficial de Galicia e a partir de aí, digamos que a saída para que todo o mundo poida optar a estas bolsas. No teu caso, Miguel, volviches grazas á convocatoria do ano pasado. Sí. Estabas en Holanda, creo. Estaba nos Países Baixos, sí. Que estudabas? Sí. Eu ali estaba traballando en Zara, estudiei aquí na Universidade da Coruña, empresariais, estaba ali traballando coa miña moza, estábamos ali, que tamén é de aquí, tamén é galega, tivemos a oportunidade de volver a Galicia, bueno, con esta axuda tamén foi importante para nós, bueno, para mí, porque ela tiña traballo, porque, bueno, ela estaba facendo ali o doutorado coa Universidade tamén de Santiago, eu volvín sen traballo, gracias ás becas, pois foi unha axuda importante. Para volver a poñerte en marcha, non? Sí, porque tamén a pandemia, o meu ano non foi o mellor ano para retornar. Bueno, para todos. Sí, sí, entón, a verdade é que eu volvín pensando en convalidar o traballo cos estudos, pero, bueno, eu volvín en setembro, máis ou menos, un tempo complicado, porque traballo había pouco, as empresas en ERTE, sectores pechados, e nada, a axuda da Xunta, pois, nese sentido, funcionou. Un impulso, non? Sí, sí. Antonio, os requisitos que a xente que nos este vendo ten que cumprir para acceder ás bolsas, contanos. Bueno, pois teñen que ser titulados universitarios, teñen que polo menos levar 2 anos no exterior, ter menos de 40 anos e, a partir de aí, solicitar, presentar o seu expediente, os mellores optarán a esas 250 bolsas que lle permitirán estudiar en Galicia. A finalidade cos másteres os elixan completando a súa formación para que despois dese experiencia no exterior máis o complemento desa formación lle permitan logo xa acceder a un posto de traballo en Galicia, como foi o caso de Miguel, e xa poderse quedar definitivamente aquí. Miguel, primase, nesta convocatoria os mellores expedientes, tú sabías, máis ou menos, pensabas que ibas a entrar, non? Sí, non o sabía, pero tamén baremos outras cousas, a afinidade con Galicia, entón, entre o expediente, levar, creo que eran 10 anos, non? Que se levas 10 anos vivindo en Galicia, marchas, queres volver, tamén é un punto importante. Entón, imaginábame que sí, pero claro, non o sabes porque non sabes contra quen compites, non? Pero, bueno. Tratas, Antonio, de traer o talento de volta, de non perder o talento galego que se vai a traballar fora despois de que formemos aquí, ao final. Efectivamente, así é. Trátase de persoas que xa son universitarios, iso, lógicamente, é unha vantaxe importante. En segundo lugar, de persoas que están no exterior, que están traballando no exterior, a media de edad das persoas que volven está nos 29, 30 anos, todos os anos, iso significa que non só teñen as súas carreiras, sino que teñen unha experiencia profesional. Nos completamos a súa formación, polo tanto, dámoslle máis condicións para que realmente teñen as garantías de poder quedarse traballando en Galicia. E a nos aportannos moito. Primeiro, o dereito que eles teñen a volver. En segundo lugar, a vantaxe competitiva que dan as nosas empresas, porque os dotamos de persoas formadas que veñen de moitos países do mundo, ata 30 países distintos. E, en terceiro lugar, pois que tamén nos axuda algo que nos fai moita falta en Galicia, que é afrontar o reto demográfico. Ademais, é o que aportan, non, Miguel? O que aportades da experiencia que tendes fora, todo suma, non? Todo suma, todo suma. Ademais, a experiencia internacional axuda tamén á hora de encontrar traballo. Na miña empresa, estou traballando en Coruña, nunha empresa tecnolóxica de nodo, pois a metade da xente ou máis hemos estado vivindo no exterior e retornamos a Galicia. É unha experiencia que suma e axuda, os idiomas, as linguas son cosa importante tamén, que che dá estar fora. E curar a morriña. A curar a morriña, a familia,
o entroido, os cocidos do inverno, eso... Se me falas do entroido, tens que ser do Ourense, non me digas máis. Non soy, pero... Soy de Coruña, pero son cousas, festas de Galicia que sempre, cando estás fora, botas de menos, sí. Eu creo que queda recomendar a xente que nos este a ver dende a Cala Internacional da Galega que se apunten e que entren a optar a convocatoria, non? Bueno, creo que indudablemente todas as persoas que nos poidan ver desde Suiza, onde temos moitísima xente, desde Alemanha, desde Francia, desde o Reino Unido, desde os Países Baixos tamén, desde Bélxica, ainda que sean menos, e logo pois, desde todo América, non? Onde temos tamén moitísimos galegos, certo que en América é máis habitual que sea xa de segunda ou terceira xeración, pero que tamén participan moitísimo porque eses fillos de galegos e esos netos de galegos nos estamos encantados de que veñan e que se queden aquí. De momento xa máis do 70% dos que teñen participados continúan en Galicia. Temos as portas abertas. Por suposto. Pois graciñas, Antonio, por estar hoxe con nos. Unha aperta e moitísimas gracias a vos por acordarvos tamén, porque ao final estou a acordar os nosos galegos do exterior, que eles sempre teñen a súa mente e o seu corazón posto en Galicia. A morriña galega nunca se perde, tú xa recuperaches a presencialidade. Parte. A ver se agora podemos retomar máis, porque, bueno, con estes tempos de pandemias, estas festas, moitos anos fora, dous anos aquí, o Nadal non se pudo celebrar en familia, que é a pena. Un pouquinho descafeinado, pero sairemos desta. Miguel, moitísimas grazas por estar con nos. Gracias a vos.